Sempre din que a xente que vive en Coruña é moi de Coruña. O amor pola cidade é profundo, desmedido. Isto pode verse especialmente os domingos, cando as rúas se enchen de camisetas branquiazuis e os contornos de Riazor colmanse de coruñeses e coruñesas de todas as idades. E todo por ver o seu equipo, o Deportivo da Coruña, o Dépor, un equipo que fixo vibrar a toda a cidade e que escribiu algunhas das páxinas máis emocionantes do fútbol galego. Dendo o ascenso a primeira de 1991 ata a Liga dos 2000, pasando como non polas noites épicas en Europa, como aquela remontada ao Milán da que aínda se fala. Moitos son de Coruña, asenten e gozan, mas hai quen, ademais de querela, ten ambición por facela mellor. Xente que non se conforma con vivir, senón que traballa para facer da cidade un lugar no que todo o mundo se sinta benvido. Sara Alvar é unha das que non faltan a unha cita en Riazor, mais sempre saca tempo para Boa Noite, asociación da que leva anos sendo presidenta e que se adica a axudar a persoas sen fogar. Ya grabará esta y la última. Lleva un minuto así corriendo. Vale. Claro, ahora no sabe... Bueno, aquí se me va a ver seguro. Bien, aquí bien. ¿Y en esa? ¿También? Sí, sí. Vale. ¿Nos escuchas perfectamente? Sí. Vale, genial. Te tengo ya con el pelo que le echas mucho cariño. Siempre encima del micro. Vale, muy bien, técnica de sonido. Cando lle escribín a Boa Noite para pedir que alguén viñera a entrevista, dixéronme que eras a persoa perfecta porque ademais eras súper de Coruña, consideraste súper de Coruña. Bueno, eu creo que un pouco así como todos que somos de Coruña de toda a vida, sentímonos moi coruñeses, os de Coruña somos sempre moi coruñeses. Debo decir que cando agreguei o teu contacto no WhatsApp, vin a foto de perfil, dixen, sí que de Coruña, Sí, bueno, a ver, esa foto é a última do último ascenso do Deportivo, bueno, en plena festa, que me pillou ali o meu curmán en pleno éxtasis deportivista. Como ten que ser. Sí, sí. Desos ascensos que recordas con especial cariño? De todos os ascensos, o que mellor recordo este último, precisamente por eso, por, bueno, 4 anos en Primeira Federación, pois, bueno, fixéronse moi longos. Pero, bueno, co Deportivo, os meus recordos principais son de fai máis tempo, de cando gañamos a Liga, sobre todo, porque, bueno, xa peino canos. Entón, vivín esos tempos tamén, e, bueno, de cando xogábamos a Champions, de cando gañamos as copas, pero, bueno, sobre todo o día da Liga, claro, moi especial. Pero, bueno, dos ascensos, os outros vivíronse distintos, como foi un subir-baixar, pero este levábamos moito tempo esperando. Ademais, aquí en Coruña, non é por nada, pero sí que sabemos bastante de celebrar todas as que se montan, sí. Bueno, sempre merece a pena. Totalmente, eu recordo bueno, vagamente, de cando era nena, a ocasión da Liga que perdimos. Esa recordo que creo que fomos a 4 caminos, todos igual, pero, bueno, recordo que meu pai estaba moi triste. Entón, bueno, o meu primeiro recordo bo é o da Liga, que se era xa plenamente consciente da festa que se viviu despois tamén. E ti de onde eres, Sara? De que barrio de Coruña? Pois eu síntome máis da zona dos Mariñeiros porque crecín ali, pero, bueno, nos primeiros anos da miña vida meus pais vivían moi cerca da Praza do Humor, en unhas casas detrás da Praza de España, e, bueno, cando era, nada, hasta os 4 anos, logo despois xa me sinto máis do barrio dos Mariñeiros que desa zona, pero creciches, realmente, claro. Sí. Fixeches moita vida desta que se di vida de barrio, de baixar, bueno, cos teus veciños e demais? Nós non éramos moito así de barrio dos veciños, porque sí que, bueno, naquele entonces non había moitos parques pola zona, e, bueno, miña nai levámonos máis á zona da Praza Portugal e por aí. Pero, bueno, logo sí, xa de máis adolescente, pois sí que tiña amigas que vivían cerca, e, bueno, facíamos moito pola Rúa Barcelona, por ali, sí que quedábamos para... Era un pouco máis de barrio nesa zona. E que recordos destos, bueno, míticos recordos de coruñeses, de ir ao estadio? Eu, por exemplo, ia a xogar aos Exploradores, a Torre de Hércules. Que recordos deses moi asociados á cidade tes?
A ver, os meus, moito porque a miña familia é moi deportivista, sobre todo co tema do depor, porque, bueno, meu pai sempre nos levou de cando éramos pequenos, meu curmán é da miña idade, entón íbamos xuntos, en canto puido vir o meu irmán tamén, miña nai, meu primo, o sea, vamos todos xuntos, e, bueno, sí que recordo desde o principio, sabes, como moi asociado ao deportivismo. Pero, bueno, logo, pois, míticas cousas de Coruña, eu creo que sí. Eu recordo con especial cariño o parque este que había na Marina, que bueno, recordo de ir con miña nai e con meus avós, que, bueno, ahora está moi bonito ali con todo peatonal, pero, bueno, antes estaban coches por un lado, coches por outro, eu creo que o suelo era de gravilla. Pero, bueno, sí, a verdad que nese parque teñemos na Praza María Pita, que antes era toda pedregosa, por ali xogábamos coa bicicleta. Sei que teño asociados os de máis pequena por esa zona. E que tipo de nena eras? Eras unha nena inqueda, máis ben tímida? Como eras? Bueno, polo que din meus pais, era tranquila. Bueno, non era así moi conflictiva, logo no colegio era a típica chapona resabidilla. Non me siento moi orgullosa, pero sí. Bueno, cada un é como é, pero, bueno, nada, tranquila, non di moita guerra. Claro. Bueno, todo este xeito, supoño que de estudar e tal, levouche tamén máis maior a estudar medicina, ti és médica de familia. Cando naceu en ti un pouco esa vocación de dedicarte a todo isto? Pois, bueno, foi unha vocación máis ben tardía, porque durante moitos anos estuve pensando en estudiar matemáticas, porque, bueno, me gustaba e tiña idea como de ser profesora de matemáticas. Logo, sí que é verdad que cando pensas realmente o que te vas a dedicar no futuro, bueno, sí que fun a varias charlas tiña varias na miña cabeza, e sí que vin que as matemáticas, o sea, gustábanme, pero eran como moi frías, eu quería algo así como máis cercano. Bueno, miña nai é médico, entón, digamos que aínda que fose sin querer, porque nunca foi a súa intención, metíome o gusanillo da profesión, e, bueno, a verdad que logo nesas charlas, coas asignaturas un pouco pensando xa en o que iba a ser o futuro profesional, pois, bueno, tiñao claro. Estudaches en Santiago ou marchaches fora? En Santiago, sí, son moi da familia, a verdad que non quería ir moi lonxe, viña os fines de semana, volvía para Coruña, bueno, de feito non fixen nin Erasmus nin nada, porque eu da casa. Da casa, e de feito, acabaches a carreira e volviches para aquí a vivir. Sí, logo, bueno, cando fixen o MIR, a especialidade xa fixen en Coruña e xa me finquei aquí. Traballo fora de Coruña, pero vivo en Coruña. Iso é tamén moito da xente de Coruña, non querer marchar. Non queren marchar. Aínda alín, bueno, fai uns días que precisamente a xente que se dedica un pouco á medicina de familia é xente que ten pois máis vocación de axudar e demais, porque ao final, bueno, levas os pacientes ao longo de toda a vida, é como unha especie de acompañamento. Ti crees que, bueno, esa vocación pode estar un pouco asociada? Bueno, o igual pode ser porque, o sea, eu creo que a medicina de familia, dentro de todas as especialidades, quizás é que máis cerca está da persoa e da parte social da persoa. Quizás cando decidín a especialidade foi un pouco porque o hospital me parecía moi frío, moi lonxano do paciente. Vas, charlas un rato con el, pero non é como é o teu médico de sempre, o que lle vas contar bueno, todo o que che pasa dentro de salud, dentro do que non é xa saúde, cousas familiares, levas o pai, levas a nai, levas os fillos, levas os avós, levas a toda a familia. E voltando a vista atrás, estás contenta ca tua elección? Sí, non elixiría outra cousa. Non hai outra especialidade que me guste máis. Bueno, teño preparado un vídeo que gustaríame amosarte, así que vamos velo xuntas. Yo quiero presentar a Sara porque, bueno, pues sin ella yo no sería nada en esta actividad ni en todo lo que hacemos. La he visto crecer desde que llegó a Franciscanos, pues allá por los 16 años o así, hasta llegar a ser hoy líder, cabeza, autoridad de muchísimos jóvenes y de todo lo que hacemos.
Supongo que todos tenéis la experiencia de tener alguna persona en la que confiáis más que en vosotros mismos. Pues Sara, para mí, es esa vocecita que te dice por dónde ir y continuar. Gracias, Sara. Bueno, estas palabras dedicáronchas en 2022, cando recibiches o premio ás boas prácticas cidadás. Que recordas deste discurso? Supoño que será emocionante para ti. Pois sí, a verdad que este premio é unha cousa así, unha iniciativa moi bonita, porque en realidad a persoa que o recibe logo é quen elige o ano seguinte a quen lla dá. Don Natalio, que era o que falaba ahora, que o noso párroco da parroquia de San Francisco de Asís, foi quen pensou en min para un pouco para ese premio. Entón, parte de que Natalio ser o párroco é un amigo, entón, pues claro, é como que te emocionas solo de escoitar esas cousas boas que te din. Entón, eu tomeime ese premio un pouco como para todos. Eu son, nese caso, a cabeza un pouco visible por ser un pouco a presidenta, pero que un pouco que un premio a boa noite o traballo en equipo que facemos todos. Efectivamente, este premio deroncho pola túa labor en Boa Noite. Gustaríame saber un pouco a historia que se esconde detrás desta asociación, como naceu. Pois Boa Noite nace no ano 2010. Empezamos un grupo que nos coñecíamos da parroquia de San Francisco de Asís. Viñéramos de facer unha experiencia durante o verán en Marruecos, un campo de traballo, a maioría de nós. Cando voltamos un pouco desa experiencia, pensamos en facer algo máis que repercutira na nosa cidade. Ocurríusenos nun inverno que, destes coñeces, vento do nordés, frío horrible, temporal tras temporal, xuntar bebidas quentes, un chocolatiño e unha sopa, e leválo en termos e salir un pouco a charlar con eles. A idea nosa era de que, por aquel entonces non había este formato de voluntariado, que ahora hai máis, nos parecía que era millor, en vez de que eles foran as institucións, que nós fóramos a donde están eles. A bebida era un pouco a maneira de acercarnos, non chegar de maneira fría, hola, que tal, como te chamas, en que te podo axudar, senón, que eres un chocolate quentiño, sempre abre mellor a conversación. Claro, dende logo. Xusto agora estamos gravando no sitio no que a día de hoxe se preparan todo este tipo de aperitivos que levades, pero aparte de eso, en Boa Noite tedes o Fogar Boa Noite, non? En que consiste? Sí, o Fogar Boa Noite xurdiu un pouco desa primeira iniciativa de sair á rúa todos os venres. Os 3 anos andábamos na cabeza de facer outro tipo de proxecto, que fora algo máis dímonos conta que a maioría deles o que lles falta é un núcleo familiar, un núcleo de confianza como temos nos... Unha rede, claro. Exacto, unha rede de apoio. Entón, a idea era facer algo que se parecese máis a un fogar como temos nos na cabeza, de chegar a casa, contar os teus problemas do día e, un pouco en familia. Entón, alquilamos unha casa coa axuda de diñeiro de Cáritas da parroquia, que estaba en Mesoiro, o proxecto chamamos en primer momento Fogar Mesoiro, e reformamos unha casa que estaba en ruínas, un pouco coa colaboración de todos os voluntarios, e fixemos o primeiro proxecto, que eran 4 habitacións, un huertiño pequeno, e a idea era esa, que a xente que estivera ali tivera un sitio, as necesidades básicas cubertas. Logo, despois, ali estuvimos casi 3 anos, non me acordo ben. Pero logo despois, cando o Padre Rubinos cambiou de ubicación, quedou ese edificio antigo Baleiro, nos ofreceron esa oportunidade de quedarnos con algunha parte do local que quedaba vacío. Entón, agora estamos ubicados onde estaban antiguamente a Casa das Hermanas, que se parecía máis o que temos como casa todos na cabeza, con salón, con cociña, con habitacións individuais. Entón, aí mantemos un pouco o proxecto co nome de Fogar Boa Noite. Temos un pouco máis de habitacións, que somos 8, pero sigue mantendo un pouco esa idea de ser como
o último paso a unha vida independente, xente que xa leva un itinerario calle albergues para que sexa como un punto estable onde poden estar o tempo que necesiten, como unha rede de apoio que somos os voluntarios. E ali entendo que, bueno, cociñades, ides, facedes cea grupal, non? Supoño que algún día veredes unha peli. Sí, a ver, a idea, dentro da rutina semanal, os mércores sí que o día que nos temos marcado como día semanal, no que facemos unha reunión do equipo que colaboramos ali coas traballadoras, unha educadora social e outra profesional que está así de apoio, xuntámonos todos un pouco para a organización e logo despois cenamos todos xuntos cos chicos da casa. Logo, a maiores, pois, hai distintos talleres, que a idea tamén é un pouco, temos un pequeno huertiño urbano, por exemplo, no que eu tamén participo, bueno, varios talleres que a idea é, aparte de que eles teñan un ocio diferente, cousas que podan aprender e que aprendemos todos ao final, un pouco tempo de compartir e crear esos vínculos necesarios. Supoño que é un pouco difícil porque, bueno, a xente é moi diversa e os perfis serán tamén diversos, pero máis ou menos tivéramos que facernos unha idea de a xente que hai na actualidade na rúa, máis ou menos como dirías que é? Pois, a ver, nos últimos anos cambiou un pouco ese perfil habitual que todos temos na cabeza, estereotipado un pouco, de persoa que está na rúa, varón, 50 anos, que igual ten problemas co alcohol. Bueno, digamos que ese era o perfil habitual fai uns anos. Agora eu creo que os perfis son moi diferentes, hai moitas máis mulleres na rúa, hai moita problemática mental, máis consumos de outros tóxicos máis de maneira máis, o sea, xente que consume varias cousas, igual máis non só alcohol, e bueno, moito máis migrantes tamén, que se ven moitos migrantes. Entón, bueno, creo que na última tempada cambiou un pouco ese perfil a ser un perfil moito máis diverso e máis, a veces, tamén un pouco máis difícil de clasificar. Claro, de ter un perfil en concreto. Moitas veces eu creo que tamén existe un pouco ese prexuízo de pensar que só hai xente migrante na rúa, pero tamén hai xente nacida na Coruña, non? Sí, o sea, coñecemos xente da cidade e xente, bueno, xente galega de outras zonas ou española de outras comunidades, pero, bueno, sí, o sea, desde logo non hai xente solo de fora. E máis ou menos, cal é a vosa estimación ou canta xente pensades que hai agora mesmo, bueno, sen fogar, en Coruña? Pois, máis ou menos un pouco entre un pouco nos facemos como unha especie de recuento interno para saber un pouco estes datos, non é nada así oficial, pero, bueno, ahora mesmo veremos entre unhas 40 e 50 persoas propiamente na rúa, porque logo hai xente que sabemos que viven en casas ocupas ou pisos deshabitados ou que son en zonas onde xa non entramos, pero que vivan na rúa sobre unhas 40, máis ou menos. E cales son as principales dificultades que teñen eles? Porque máis aló do teito, supoño que haberá un montón de cousas que se sean un problema real. A ver, suelen ser que teñen varios problemas, non só un para acabar na rúa, que ao final ninguén estamos libres de acabar aí, pero, bueno, suelen ter bastante problemática. De todas maneiras, eu creo que a hora principal na Coruña é o tema, bueno, non só na Coruña, como estamos vendo, pero sobre todo o tema da vivienda, porque a alguén con un sueldo medio xa lle costa encontrar un piso no que poida alquilar, ou moitas veces compartindo con 2 ou 3 persoas, se ti tes un traballo precario ou unha prestación que non chega aos 600 euros, pois teñen moita dificultade para encontrar habitacións, e habitacións según que condicións tamén a veces. Entón, bueno, ao final, o feito de non ter unha vivienda digna que poder acceder cando melloras un pouco fai que eles estén nese ciclo eterno de necesidade, porque, aínda que consigas unha habitación, non podes pagar a comida e non podes desvincularte de ir a pedir a comida a Cáritas ou a cociña económica, onde sexa. Entón, é moito máis difícil salir dese círculo. E aparte de Boa Noite, que outro tipo de organizacións hai aquí na cidade? Bueno, pois eu creo que Coruña, sin pecar de orgullosa coruñesa, creo que ten moitas asociacións que se dedican a isto de maneira, ademais, desde fai moitos anos,
O sea, creo que Coruña é unha cidade solidaria de por sí. Entón, bueno, temos na cabeza toda esa cociña económica que leva un montón de anos funcionando, o Padre Rubinos, que tamén leva moito tempo funcionando, pero logo pues, hai cousas, Cruz Roja, Cáritas, pero logo hai moitas máis pequenas, e Cruz do Sur, que hai un montón, hai unha rede tremenda de asociacións máis grandes ou máis pequenas que nos dedicamos a intentar axudar un pouco o que podemos. Bueno, unha persoa como a podo ser eu, que non pertenezo a ningunha asociación en concreto, que podo facer igual no meu día a día para, bueno, pues, botar unha man? Coas persoas que son as que nos traballamos, que son as persoas que están na rúa, o principal é un pouco poñerlles cara, non? Que non sexan esa persoa que ves na porta do Gadis pedindo ou na porta da iglesia, senón, pues, bueno, pararte un pouco, necesitas algo, te invito a un café, eso é fácil de facer, que poderíamos facer todos. Moitas veces eles, o estar tanto tempo na rúa como invisibles, e como casi a veces é o que máis agradecen, que lle poñas cara e ver que son personas como todo o mundo, que simplemente pues, tiveron mala sorte, malas decisións ou que sexa, pero que, bueno, que todos temos dereito a unha segunda, terceira ou 15ª oportunidade. Antes preguntábache un pouco cal era o perfil de unha persoa que vive na rúa, cal é o perfil de persoa que, bueno, colabora con Boa Noite? Bueno, creo que principalmente Boa Noite sempre foi unha asociación que tivo moitos voluntarios novos, xóvenes. Xa cando empezamos estábamos pues, a maioría estudiando e bueno, nós agora que crecimos con Boa Noite, novas xeracións son os que nos toman un poquinho relevo. Entón, bueno, sobre todo na ruta dos venres, sí que hai xente desde os 17 hasta os 40, 50, que ven algún, o sea, hai moita variedade, pero bueno, a maioría sí que hai algúns rapaces que están todavía en bachiller, logo hai un número bastante grande que están agora pues, estudiando na universidade, un pouco nesa franja de edad, e logo os que somos xa un poquinho máis, os veteranos, os un poquinho máis maiores. Os orixinais. Os orixinais. Totalmente. Todo o que queira participar ou se pasa por aquí un venres ás 9 que nos encontra a todos, ou, bueno, pode contactar con nós pues, a través das redes sociais, o Instagram é o que temos máis activo, pero, bueno, temos Facebook tamén, temos correo electrónico, página web, bueno, aí, pues, canto antes podamos contestamos, e, bueno, realmente ter máis de 16 anos e ter ganas de... O único requisito. Sí, o único requisito e ter ganas de vir a axudar. Bueno, levas dende 2010, non? Que empezou todo isto, colaborando todo o rato ao pé do cañón, pero aparte, compaxinas todo isto ca túa vida, non? Tamén ca túa profesión. Como das para todo? Con dificultad. Bueno, a ver, un pouco intento organizarme. Eu creo que, a ver, ao final Boa Noite, como xa crecín con Boa Noite, é parte da miña vida. Entón, todo o mundo sabe que os mércores vou cear o fogar e que os venres vou o chocolate. Entón, bueno, todo o demais se organiza alrededor deso. Bueno, pode ser que un día non veña un venres, pero vamos, que intento adaptar o resto de cousas que fago pois, a esos horarios máis inamovibles. Se lle resto algo, é o descanso. Pois o descanso é importante. Sí. Bueno, supoño que en todo este tempo terás coñecido un montón de historias de vida increíbles. Recordas algunha ou algunha persoa que che marcase especialmente e que ti digas, pois mira, por xente así merece a pena seguir? Sí que recordo unha persona moi especial ao principio de todo, cando non tiñamos nin o fogar nin nada, estábamos empezando coas rutas do chocolate, que ao principio de todo, e había unha persona que se chamaba Juan, que víamos sempre no mesmo caixeiro que encima era aberto, e encima nesa esquina sempre facía un frío horroroso, que non sei como dormía ali. Recordo que xa chegábamos e xa nos sentábamos, porque tirábamos ali unha hora sempre de reloj. Bueno, era unha persoa con moito carisma, moi interesante, que
tocoume moito, e bueno, esa persoa logo despois, bueno, enfermou, fomos vela ao hospital e logo falleceu. Entón, bueno, sí que me acordo moito del, desos primeiros inicios de Boa Noite e de como me marcou, bueno, unha persoa así con tanto carisma e un pouco o que logo foi a esencia de Boa Noite, non? Que realmente esa era a idea, non levar, ao final, o chocolate era o de menos, era a hora que estábamos ali de conversación. E agora imaginas a túa vida sen Boa Noite? Non, agora é imposible xa. Eu cando viñe nunca fixen o chocolate. Nunca. Creo que non. É para maestros chocolateros. Xa. Claro, só para maestros chocolateros. Que hai que botar isto? Sí, a modiño. E así, con paciencia, a remexer. Non ten máis historia. Claro, que isto son Fogo grandes baixiño, cantidades. Claro. Grandes cantidades de leite. Sí, sí. Para cantas persoas pode dar unha cousa destas? A ver, hoxe estamos facendo 6 litros porque repartimos os termos son de 1 litro. Hoxe que somos moitos voluntarios vamos facer 6 litros. Entón, para que polo menos levemos un termo de chocolate por ruta e outro que tentaremos despois de sopa. Entón, levamos sopa e chocolate. E chocolate. Normalmente nos repartimos, se damos os voluntarios suficientes, hai unha ruta de centro, que esa sí que vai andando, que según os que sexamos, pois a veces incluso se dividen en dous, bueno, abarcan 2 rutas andando, e logo outras 3 de coche, pola zona de Catro Camiños, outra que va pola zona dos Rosais e Cuatro Rubinos, e outra que, bueno, vai máis pola zona da Agra porque hai bastante xente, pero bueno, abarca un pouco o resto de barrios. Nos temos un grupo de WhatsApp dos voluntarios do equipo e entre semana nos vamos avisando tamén. Nos vale como de comunicación interna para organizarnos tamén para o propio día e para tamén entre a semana, pues, bueno, ampliar as rutas se fai falta. E canta xente pode vir hoxe, por exemplo? Hoxe creo que somos uns 30. 30? 30. Uau. Hoxe facemos, por eso estamos facendo tantos litros. Somos máis. A ver, é verdad que, bueno, os 15 solemos ser, máis ou menos. O sea, para facer 4 rutas nos suele dar. Pero hoxe é especial, facemos 6. Va por rachas.